Quería comentar porque desde o día seguinte dos lumes desde o Concello de Vilamartín estuvemos preocupados por este tema, sobre todo polo medo que lle temos ás escorrentías e hasta ahora pois leva chovido axeitadamente, un pouco que leva chovido, e agora o que se prevé por adiante estas próximas choivas non dá a sensación de que podan ser graves, pero a verdade é que estamos e seguimos estando moi preocupados. Evidentemente agradecemos a Vega na man de Froilán que este presente, pero nós desde o Concello de Vilamartín, supoño que os outros pensan máis ou menos como pensamos nós, estamos moi preocupados porque o que ven encima é moito máis que lle dediquemos un simple fin de semana un voluntariado. Desde o principio, desde a Vega, nos fixeron chegar as noticias de que eles estaban dispostos a salir con voluntarios ao monte. O puxeron en coñecemento da Xunta, en coñecemento da propia Confederación, advertindo de que había un montón de voluntarios e que están dispostos para salir ao monte, o que veo a facer a Xunta é facer a súa propia lista de voluntarios, que, por certo, non se apuntou naide, polo que vemos, xa pasou un fin de semana e tuveron que pôr a disculpa de que non se apuntara naide. Con este xeito de facer as cousas non vamos a andar moito. Digo porque, se ao final a Xunta de Galicia non se lle apuntan voluntarios e non se poñen cartos encima da mesa para solucionar o problema que se ven encima e que repetimos, non é algo que pensemos que non vai pasar, o mellor pasa, o mellor non pasa, non, vai pasar. O que temos neses montes por aí arriba non ten nada que ver co que vemos desde aquí abaixo. Eu pedíavos á prensa se algún día puderes subir por aí arriba, porque é impresionante, de verdad, polo menos no noso Concello, no Cordeo o 100% da masa forestal, e que hai unhas caídas de auga que vai ser totalmente imposible que eses cauces gestionen esa cantidad de auga, que vai haber pueblos como Mazo, San Miguel, barrios como a Rodeleira e incluso o Pobo de Arcos, que se van ver sí ou sí afectados, a menos que non choive, pero se non choive, ao mellor ainda pensamos que pode ser peor. Entonces, se desde as administracións competentes non fan outra cousa, na máis que estar pendientes da posibilidade de que se traballe un fin de semana ou 2 ou 3 con os voluntarios, isto non chega.